vos deixo con el. Coidade moi ben. Recibide cun grande aplauso o meu amo, o Bruxo Cabacín. Sí, muchas gracias. Hola, que tal? Que gusto estar aquí hoxe en Deixebre. Graciñas. Eu son o Bruxo Cabacín. Encantado. Dame moita alegría ver tanta xente hoxe aquí. Realmente reconfórtame moitísimo. Solo vos vou facer unha pregunta. Quen me ten medo? Que levanta a mão. Hai xente que me ten medo. Vos non me tenes medo, non? Esos de aí atrás son uns cancas, a que sí? Claro, claro. Como vades ter medo? Eu son un bruxo, bo. Eu, realmente, o Bruxo Cabacín non son mago. Vos pensastes que viñas a dar un mate? Eu son un bruxo. E os bruxos usamos a vosa maxia. É dicir, que se vos non tedes maxia, aquí non vai a pasar nada. Pero, se a tedes, van a empezar a pasar moitas cousas. Vamos preguntar se sabedes algunha palabra máxica. Alguén sabe algunha palabra máxica por aquí? Aquela de lá atrás non, pero quen dixo algo por aí? Abracadabra. É que aquela de lá atrás xa conoce o funcionamento. Entón, aquela de lá atrás é unha traviesa que trae de vez en cando os espectáculos. Pero abracadabra salen todos os espectáculos de magia. Verdad que sí? Conocedes abracadabra? Sí. Pois aquí non hai esa palabra máxica. De feito, vou-vos ensinar unha palabra máxica que vos lo vai dicir aquela atrás cada ali. A de tres, unha, dúas, tres. Cabacín, cabazán. Escoitástela? Vale. Cabacín, cabazán. Entón, cando eu diga unha, dúas, tres, tedes que decir todas e todos moi alto, cabacín, cabazán. E nos teñen que escoitar polo menos en sigüeiro. Sí? Seredes capaces? Vale, vamos facer unha prova. Vamos facer unha prova. Unha, dúas, tres. Cabacín, cabazán. Vale, escoitarnos aí na aldea de aí abaixo. Agora teñenos que escoitar en sigüeiro, vale? Unha, dúas, tres. Cabacín, cabazán. E pasarán cousas máxicas, vos lo aseguro. Pero é que eu, aparte de dominar o lume, tamén domino os outros elementos. Como, por exemplo, a auga. Vedes aquí que teño unha xarra. Pois vou facer aparecer auga desta xarra. Mira, unha, dúas, tres. ¡Oh!
Que non flipades? No, sempre pasa o mismo. No, por qué? Por que non flipades? Xa se sabe que tiñas agua dentro. Xa había agua dentro. Hai xente lista, Aquí en deixe. Pero, claro, eu que vos dixen? Eu vos dixen que se decían esa palabra máxica iban a empezar a pasar cousas chulas, verdad? Claro, entonces o rollo é 1, 2, 3 e donde se supón que había auga e a baleirei. Non a vaciar. Non a vaciar. Hai máis. Viches que a vaciei? Viches que a vaciei? Na primeira vez. Vale, e agora vaciei? Sí ou non? Sí, vaciei. Pero que vos dixen que pasaba? Si digo 1, 2, 3 a auga sigue aparecendo. E podedes aplaudir porque isto pasa gracias a Dios. Eu non estaba flipando, non? Vale, pois ahora vou me ganar o vosso aplauso. Porque se eu digo 1, 2, 3 decídeme que ficha de dominó esta. Ahora podedes aplaudir. E agora, que pasa cando eu digo 1, 2, 3? Os trazos vosos aparecen no libro. Xa veis, xa que non aparece nada. Pero, que vos dixen eu que era o libro? De que era? De colorear. Entón agora tens que coller cores. Cores, de todas as cores. Verde, azul, vermello, amarelo. Empezad a colorear esos dibujos que acabades de ver. Empezad a colorear. Ai. Coloreade. Que vou escoller. Ai. Veña. E agora, se o fixastedes ben, cando diga 1, 2, 3 e vos digades a palabra máxica, ten que pasar algo moi chulo. E podedes aplaudir. 1, 2, 3 Tedes magia. Porque a xente que non cree, sabedes o que lle pasa a xente que non cree na magia? Que eu fago así e todo desaparece. Mete a man e saca o que toques. E iso que é? Un palo de color? Amarelo. Un palo amarelo. Moi ben, un aplauso para Sergio que dixe. Vale, metíchelo dentro, non? Está aí, víchelo. Sofía, o mesmo que Sergio, miras para diante e sacas o palo amarelo, vale? No, espera, Sofía, era amarelo. Claro, o sea, o pano era amarelo. A ver, Sergio, mira para diante. Saca o pano amarelo. Sáquelle un pano amarelo. Enseñe a xente que hai un pano amarelo. Aí está. Hai un pano amarelo, non? Hai algo máis? Mete o pano amarelo. Sofía, víchelo. Vale, mira para a xente. E o que tens que fazer é sacar o pano amarelo. Vamos a ver, Sofía. Non me fastidia a magia, tío. A ver, espera. Sergio, enséñalle a todo o mundo que hai dentro da bolsa. Un pano amarelo. Aí, límpialle os mocos para que o vexen. Límpialle os mocos. Vale, límpialle os dedos. Trae para aquí. Víchelo. ¿Sí? Sergio, mete o pano. Sofía, miramos para o frente e sacamos o pano amarelo e todo o mundo vai aplaudir cando saques o pano amarelo. Vamos a ver, Sofía, vamos a ver. Un pano amarelo. Sabes, o sea, eu meto aquí dentro o pano amarelo. Sergio, enseñe que ten que sacar. Por última vez.
Que pasa? Non está. Xa non está. Efectivamente. Non había nada. Un aplauso para Sergio e para Sofía. E como facemos para que nos aplauda máis? Sofía. Como facemos para que nos aplauda máis? 1, 2, 3. Aí. Bueno, aquí teño dous sobres. Un sobre que ten unha cabaza e outro que ten un jato. Vale? Tédelo claro, sí? Vale, entón, eu agora aquí teño un portafolio que se chama Cidades do Mundo. E chamase Cidades do Mundo porque detrás de cada número hai unha cidade. Pois, eu que sei, Washington, Sydney, Lisboa, San Petersburgo, China, Río de Janeiro, Roma, Tokio. Detrás de cada número hai unha cidade. Pero eu quero xogar con xente nova. Como te chamas? María. Quero que xogues comigo. E quero que te concentres porque dependendo do que xoguemos aquí van pasar cousas moi bonitas. María, a vida son eleccións, verdad? Ti fixeches moitas na túa vida. Aquí chegamos. A primeira elección que che vou a pedir é que elixas un sobre do gato ou un sobre da cabaza. O do gato. O sea, que queres o da cabaza. Ou queres o do gato? O do gato. Non queres cambiar. Elixiches o do gato, non queres a cabaza. Na cabaza, querida María, tiñamos unha cidade. A cidade de Santiago. Santiago de Compostela. O sea que Santiago foi a cidade que descartaches. ¿Sí? Pero ahora vai a seguinte pregunta. Esta non a elegiches ti. Elexiu no destino. Entón, vouche preguntar, no mes hai 31 días, normalmente. Noutros hai 30, noutros hai 28 ou 29, dependendo do ano. Pero ti naciches nun día concreto desos 30, 31 días. ¿Sí? Sabes en que día naciches? Que día naciches? O 8. O 8. O 8 é teu número, non? O 14. O 14 do 8. Tu antes de cumpleanos hai uns días. Eu tamén, o 24 do 8. Pero ti naciches un día 14. Gustache ese número? É o teu número? Se che gusta o número? Sí, o 14. Sería o teu número. Queres que vexamos que hai no número 14 nas cidades do mundo? Vámoslo ver. 30, 29, 27, 24, 23. Vamos buscar o 15, 14. 14 é o teu número. Vale, vou sacar o número 14 daqui. Deixa-me sacalo. Vale, eu vou deixar aquí encima. ¿Sí? María, podes te levantar? Solo chegar hasta aquí ao meu lado? Vale, pois damos un aplauso moi grande a María. María, o teu número é o 14. Ti naceches un día 14? Podías haber nacido un 22, un 30 ou un 6. Ou un 4, pero non era o caso. Naceches un 14. E elixiches o sobre do Micho. Eu, no sobre do Micho, tamén teño unha cidade, igual que había no outro que descartaches. E aquí hai unha cidade. Vale. Eu aquí tamén teño unha cidade. Non hai nada máis, non? María, a de 3 vamos coller cada un, ti a túa folla e eu a que elegiches, e vamos a enseñar ao público. E se pasa cousas chulas, sabrás como van a aplaudir. Colle o número. Colle o número. Colle. ¿Sí? Ahora, colle e enseñes a xente. Ao revés. Enseñes a xente. Vai
Vai a volta. María. Coincidencia ou non, pero acabas de facer magia. Un aplauso grande para María. Inés, ti veche as cartas, son todas distintas. O tema está en que vouche facer 3 preguntas. En función do que respondas, responderás cunha palabra. En función do que respondas, pasará unha cousa ou outra. Pero eu sei que vas a elegir a carta do Rei de Picas. Como lo ves? Guai. Vale, concéntrate, Inés. Primeira pregunta, máis importante de todas. Cal é a túa comida favorita? A paella. Gustalle a paella. Inés é de Bodente, hai que medir hamburguesa, pizza. Mola a paella. Inés, póngase a man. Eu vou a deletrear paella e sacar tantas cartas como paella sea. P-A-E-L-L-A. Paella. Ben. Segunda pregunta, Inés. Ti vas ao cole? E asignaturas? Cal é a tua asignatura favorita? Lengua. Inés está empezando a molar. Porque hai xente que di gimnasia ou recreo. Inés mola. Lengua. L-E-N-G-U-A. Inés, a pregunta máis importante de todas. Esta pode ser sí, que son 2 letras, ou non, que son 3. Gusta chocole? Un aplauso para Inés. S-I. Que número saleu? O 10. Saleu o número 10. Vamos a botar 10 cartas. E a ver que pasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Inés, esta é a carta que saleu despois de que ti responderas as preguntas todas que eu che fixo. Lógicamente, eu dixen que iba a sair unha. Cal iba a sair? O Rei de Picas. Inés, enséñalle a xente que o Rei de Picas acaba de salir no que acabas de facer. Que é iso? Es para abrir corazones. Inés, tiñas que dicir que non te gustaba o cole, ou o recreo, ou a pizza. Mira que che saleu. É o Rei de Picas. Y ahora llegamos. Ai, agora, e agora que facemos, Inés? Que facemos agora? Queredes axudar a Inés? Sí. No, así. A ver, pregunte, queredes me axudar? Sí. Vale, e como podes axudar a Inés? La palabra de antes. Como podes axudar a Inés? A ver, vos que vedes aquí? O Rei de Picas. O Rei de Picas, efectivamente o Rei de Picas, pero eu vos dixen, Inés, ven pa aquí, que teñen que dicir, que lo digamos 2, 3. Vale, vámonos a decir, e se non o digo moi alto, facemos a repetir, vale? 1, 2, 3. Calabaza. Ti vale, Euxi? Sí, a mí non. 1, 2, 3. E donde Inés se dixen que tienes que sacar un Rei de Picas, sacaches a Raíña de Corazones. Un aplauso para Inés. Inés, como podemos que nos aplaudan máis? Aí está. Julia, eu aquí teño unha baralla de cartas distintas, lógicamente, senón isto sería trampa. Julia, vouche dar a elegir unha carta que ti queiras, podes coñer a que ti queiras. Esa? Sí? Eu non podo ver. Vou enseñar a xente. Enseñar a xente, efectivamente. Sabedes cal é, non? Ti sabes cal é? Que é o máis importante que sepas ti. Vos vístela, non? Vale, Julia, vende a carta por onde ti queiras. Ves que metíchela no medio. Non está arriba nin abaixo, non? Está no medio. E agora vou coller a carta e vou meter neste paquete de cartas. E vou pechar. Entonces vamos pechar a carta.
E agora, aí a carta, está aí, está dentro. A maxia non a vou facer eu. A maxia vai a facer o meu axudante, Moncho. Un aplauso para Moncho, o Moncho. Hola, Julia. Hola, Moncho. ¿Qué tal? ¿Has hecho la carta? Amigo da minha irmã. Sí. ¿Qué tal? Oye, dime, pero sin decir, que nos conteste. Dime carta. Eu tinha Ay, bueno, vale. No sé nada. ¿Segura? ¿Era eso? Moncho sabe la carta? Vale. Moncho adoita facer magia dunha forma distinta, porque eu collo o paquete de cartas, poño así, e podes a cheirar. Necesito más trabalho. Entón podes a carta? Seguro? Claro que sí. Julia, cal era a túa carta? O xente de corazón? Sí, Moncho. Era eso. Pues logo, claro. E agora como hai que facer para que nos aplaudan máis? Gracias, Julia. Necesito a todas e todos. Vos aquí vedes que teño unha bolsa. Que hai na bolsa? Nada. Aire, moito. Que hai? Aire, sí, hai aire, efectivamente. Oxígeno. Nitrógeno e argón. Maravilloso. Bueno, non hai nada na caixa, pero nesta caixa van a empezar a aparecer cousas chulas, cousas bonitas. Pero para iso vos necesito a todas e todos. Entonces, ahora necesito que vos poñáis en pé. Vale, como molestia. Eu vos dixen antes que había unha palabra máxica que fan os magos, verdad? Vale, desto consiste en mover a cadera, facer o que eu faga e a ver que pasa, vale? A palabra máxica é abracadabra. Aí, aplaudir, aplaudir. Aí. 1, 2, 3. E ahora que di, abracadabra. Un aplauso para todas y todos vos. Muy bien. Oye, que ben fixaste. O sea, acabas de facer unha magia que te cagas. Vos facer un conxuro. Vades para axudar. Vale, entonces eu vou meter aí detrás e vades empezar a aplaudir e decir Michael, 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 Michael. Vale, pero tedes que empezar a aplaudir Michael, Michael, Michael. Mais forte, mais forte, mais forte.
nena pequena. A ver, Pero super... aquí hai unha nena pequena, ti cantos anos tes? 8. Vale, este conxuro podeno facer nenas que teñan 6 anos. Cantos anos tes? 8. Vale. Este conxuro podeno facer nenas que teñan 6 anos. Cantos anos tes? 8. Vale. Vamos a ver se me explico. Este conxuro podeno facer nenas que teñan 6 anos. Cantos anos tes? 6. Moi ben, un aplauso para ela. Eso pasa. Como te chamas? Carlota. Un aplauso para Carlota. Carlota, acordaste como era para que te aplaudira moito máis, A ver. Moi ben, Carlota. Bueno, Carlota, eu aquí Podes apagar a vela? teño... Si apaguei a vela, non? Bueno, Carlota, eu aquí teño unha caixa, vale? Unha caixa azul que ten... Nada. Moi ben, Carlota. A caixa non ten nada. Vámonos a meter así, para dentro, vamos a pechar e vamos a deixar aquí arriba. Vale? Aquí está a caixa. Carlota, vea. A xente que está daquela non a ve, pero os daqui vedrá, non? Aí está a caixa, Carlota. Vamos facer maxia. Non había nada na caixa, pero aquí teño unha bolsa. E na bolsa teño cousiñas. Vamos a ver que cousiñas teño. Hai tarxetiñas. Saca unha tarxetiña, Carlota. No, saca de verdad, que hai anos de verdad, en serio. Moi ben. Vale, ábrea, a ver que ten eso. Unha pelota, enseña a pelota a xente. Vale, hai unha pelota. Vale, pon aquí encima. E algo Saca outra, saca outra. E algo esférico en 2D, non? A ver que máis pode haber. Ou polo menos un papel. Unha varita máxica, enseña a xente unha varita máxica. Nesa caixa podría aparecer unha pelota, unha varita máxica. A ver que máis pode aparecer. Colle aí. Colle aí. Que máis hai aí? Unha rana. Podemos facer aparecer unha rana. Mira que cara de piña se puxo Carlota. Eso é un saco. Mola, verdad? Vale, pois vamos facer unha cousa, Carlota. Eu vou meter a rá. Vou meter a varita, que varitas vamos servidos. Unha pelota. Vamos remexer. E agora, Carlota, o que saques de aquí é o que vai aparecer nesa caixa cando digamos cabacín, cabazán, vale? Sí? Vale, concéntrate e saca a que ti vexas que se pode valer, vale? E esa que saques é o que vai aparecer. Moi ben, Carlota. E sei a xente que vai aparecer na caixa. Vai a descar. Que é iso? Vai a nacer rápido. Un unicornio. E vai a explotar. É como vai aparecer un unicornio. Ponte leche na caixa. E agora que facemos? E dice outro, e xa está. No. Vamos a ver. Dixemos que o que aparecer aí tiña que aparecer na caixa, verdad? Sí, ainda que sea moi difícil, verdad? Vale. Carlota, vete aí a tarjeta. Vete aí. E como xa un peluche. Carlota, para isto temos que poñer serios. Vale? Está seria? No, está tremendo. Carlota, escoita. Sonache esa música? No, alguén lle sona esta música. Que é isto? Harry Potter. Sabes o que facía Harry Potter? Facía magia. Había un sombreiro que lle poñía encima da cabeza e dicían a que casa pertencía de magos. Mira que ben que lle. Ponte pare, que te vexen. E despois tiñes que ir a unha tenda de varitas e che daban a que a varita te elegía a ti. Esta é a varita do meu mestre. Vas coller a varita e agora xa eres toda unha maga. Un aplauso para Carlota. Carlota, sacaches un unicornio. Pero a magia pode acontecer se nos concentramos e lle dicimos a toda esta xente que se escoite xa non en Sigüeiro, en Santiago, que digan as palabras máxicas de tres e ti toques coa varita esta caixa, vale? 1,
Unha, dúas e tres. E cabacín, cabazán, Carlota. O unicornio apareceu na caixa. Un aplauso para Carlota. E como facemos para que nos aplaudan máis? Gracias, Carlota. Ti ves as copas? Sí. Eso do que che falei só non che daba? Vale. O caso é que a min gústame brindar que a xente que ven o meu espectáculo. Entonces vamos a brindar, vale? Vamos a coller agua. Puste agua? A mí no. Bueno, entonces, Ángela, mira para a xente, pon a copa, eu vou che botar aí agua. A ser posible, non me doles nin nada, vale? E aí tedes a agua de Ángela. E vamos a brindar. Pero a mí non me gusta a agua. No. Eu sou che máis de... De que? Porque son bruxo. Pero, como, que teño na mão? E como podo facer que a agua se transforme en viño? Alguén sabe? Alguén sabe como fai a cura? Sabedes como fai a cura? Padre Verona. Unha, dúas, tres... No, eso non escoitou nada. Unha, dúas, tres... E agora, unha, dúas, tres, Michael.
Cuidado, vai quitarse, Veña, vou ser vos. 4 magias, vale? Vale? Sí, por ser vos, porque vos portastes guai e mola un huevo a xente daqui de Isabel. Sí? Vale. Bueno, vamos facer unha cousa. Aquí teño unha botella de viño e teño unha copa. E aquí teño uns tubos para tapar a copa e para tapar a botella de viño. Sí? E ahora se van a cambiar. Ah, mira, aquí hai xente lista. Bueno, aquí había unha copa e aquí había unha botella de viño, verdad? Entón, a magia é a seguinte. Eu fago así e a copa viaxa para aquí e a botella para aquí. E agora volvo a facer así e a copa volve para aquí e a botella volve para aquí. Co cal, agora, volveu a copa e a botella. Eso non ten sentido. Por que non os moviches? Pero la cosa es... No. Ao de volver... Ah, vale. Fixeno moi rápido, verdad? Claro, é que fixo moi rápido. Porque claro, eu dixen, fago así, a copa vai para aquí, a botella para aquí, fago así, e a copa vai para aquí, e a botella para aquí. Entón, volvo outra vez. Sí? No. É o mismo. Ah, é o mismo, vale. Vámonos facer máis lento, vale? A copa vai a viaxar de aquí a aquí e a botella de aquí a aquí. Sí? No. Sí. E agora a copa viaxa de aquí a aquí e a botella de aquí a aquí. Entonces... E o que máis mola desto é que se agora saco a botella de aquí e a poño aquí, aquí que había? A botella. E agora que hai? E aquí que había? Unha copa. Vale, entonces agora, se fago así, mira. Isto mola moitísimo, porque se eu saco a copa de aquí, vale, e ahora aquí non hai nada, e aquí hai unha copa, sí? Entonces fago así, e mira. E mola moitísimo, porque saco a copa, o sea, a botella de aquí, e agora, aquí non hai nada, e aquí hai unha copa. Pero se fago así, entonces... Pero que mola moito, porque se saco a botella de aquí, e poño aquí, aquí non hai nada, aquí hai unha copa, fago así. Entonces... E máis, saco a botella de aquí, entonces aquí non hai nada, aquí hai unha copa, entonces, se fago así... Entonces, sabedes que pasa? Que saco a botella de aquí, entonces, claro, vos acabades de ver que aparecen as copas, as botellas. Se digo 1, 2, 3, eu xa non entendo nada. Temos a calculadora, non? Este é o número que tiñamos. Perfecto, chulo. Aroa conta os caramelos. Colle o papel e mete-o aí. Aroa deixou o papel aí. Entonces, o número era o 9.825, que o dixo Lucas. Que máis? Katia, Nerea e Alejandra. Cada unha dixo un número. E se vos digo que o número que dixeron é efectivamente ese que dixeron, creedlo. Está moi alta a música, estou intentando... Ah, vale. Credes que ese é o número que está aí dentro? Podemos facer unha cousa, podemos poñernos a contar cantos caramelos hai dentro, verdad? No, porque estaríamos aquí todo o día. Vamos a ver
Chus, ponte pequeno. Eu dixemos que o papel estaba aquí, verdad? Eso ten que ver co papel. Cantos dixemos que había? No, en 1825. Colle o papel. Colle. Tira, tira. Enséñalle a xente que número escribeu Aroa nos caramelos. Un aplauso para a secretaria. E secretaria, como hai que facer para que se aplaudan máis? Maldito. Leo, queres facer magia? Sí. Bueno, vamos a facer unha cousa, Leo. Mira, ti sabes o que é isto? Unha baralla de cartas. Moi ben, básico. Leo, ti sabes o que é isto? Un vaso. Un vaso de que? De chupito. Hai por aí algún xa o sabe. De chupito. De chupito. Sí? Isto que é? E unha a miña nena su cumpleaños. Un vaso, unha copa. Eu diría. Cantos agujeros ten a copa? Sí, vai ter Un, que é este. Hai algo máis por aí? Non. Cantos agujeros ten o vaso chupito? Un. Hai algo máis por aí? Non. Moi ben. Ti sabes o que fan os magos cos cartos? Tiranos. Non, non sabes o que facemos cos cartos. Mira, vou che enseñar o que facemos os magos cos cartos. Vas ver ahora, mira. Vas flipar. Facemos... Os magos sacan os cartos, pois de aí, de repente aparecen monedas, billetes, sí, sabes? Fan así cousas. Os bruxos non. Os bruxos temos unha carteira. Como a xente toda, normal. Sabes, pero é que normalmente as carteiras, pois, dos magos son especiales, porque, mira, temos, ves, este son eu. Entonces agora vou sacar daqui cartos, vale? Non te asustes, é unha carteira, é unha carteira. É unha carteira. Non, porque, claro, os bruxos, claro, non? Ui. Non, en serio, mira, temos cartos. E entón podo tocar o número. Temos cartos, ves? Son cartos, non? Vale o mesmo co que che dan no banco. Bueno, Leo, Podemos tocar o número. mira, vamos facer unha cousa. Vamos facer aparecer cartos, vale? Sí, como os magos. Entonces, Leo, que é isto? De papel? Color? Blanco. Se eu meto por aquí a folla de papel blanco, Leo, e digo 1, 2, 3. Mira, Leo, mira. Mira, Leo, mira. Vamos amigos. ¡Ay, los quiero! Mira, Leo, mira. A ver, solo imprimir por un lado. Un aplauso para vos que acabáis de facer aparecer cartas. Pero, Leo. Pero, cando aparecen os cartos, os magos tamén facémonos desaparecer. Pero dixemos que a magia aí vas facer ti, verdad? Entonces agora vou che dar unha moneda. Ese fue. Está quente a carteira, deu ter aquí millóns, me cache no mal, Vou che dar unha moneda de 20 céntimos, vale? Eu sei Toma. facela desaparecer. Aí. Tela. Sí. Bien. Gústame que digas que a tes, porque hai xente que di, non teño. Pero, si me dis que a tes, é que estás empezando a xogar coa imaginación, verdad que sí? Tes imaginación. Bien. Un aplauso para Leo. Aí, Arriba a moneda. Leo, ponte aquí. Vale, Leo, o xogo é o seguinte. Eu vou a coller e vou a poñer o vaso de chupito aquí. E vou tapar ca copa. Sí? Entonces, o xogo é, quitas que poñer un paso máis para aí. Colles a moneda.
Aí. E ahora toda a xente vai empezar a decir Leo, Leo, Leo. Entonces ti vas, cando eu che diga, vas tirar a moneda aí e van a meter dentro do vaso de chupitos. ¿Sí? ¿Veste capaz? ¿Sí? Vale. Veña, empezamos a animar a Leo. Leo, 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 Leo. Leo. Pero, pregunta. Claro, tiraste moi forte. Coño, moneda. Ai, coño. Vale, Leo. Non pode ser tan forte. Ten que entrar dentro do vaso de chupito. Ti crees que vai entrar? Sí. Cree que vai entrar un aplauso. Leo, tens que tirar, vale? Cando eu che diga así, e a xente vai animar, entonces, animamos. Mira como le marca. Leo. No, si no. Leo. Vamos a axudar. E vou te axudar eu desta vez, vale? Cabacín, cabazar. Animado. Fuerte. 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 No. Como facemos para que nos soltado máis porque acaba de facer algo flipante? Como facemos? Non vai jornada? Non debe gustar. Ni nada. Non quere que non pase aquí. Hai que fazer. Venga, va, venga. Bueno, porque pediste des vos, ¿Sí? Bueno. Eu son Iván Tourís, son o Bruxo Cabacín e hoxe, nesta tarde de 30 de agosto, estou encantadísimo de estar aquí en Teixebre. Así que o primeiro aplauso que quero pedir é para a xente da Asociación Santa María de Teixebre. Porque, gracias a esa xente, hoxe estou aquí. Tamén, falta teu pai, pero tamén un aplauso para o seu pai. Agora, isto é posible gracias a que a Deputación de Coruña inclueu o meu espectáculo na súa rede cultural. Para min é unha honra, porque a primeira vez que estou nela é xente que non pode pagarse un espectáculo de magia profesional, ten un aquí a un coste normal, así que un aplauso tamén para... E o aplauso máis grande de hoxe, o máis grande, o que ten que encher todo isto, é para todas e todos vos que están aquí acompañando a mí. E a Maite. Ten que ser... ¡Oh! Eso ten que ser emoción. Ben, eu ensineivos unha palabra máxica hoxe a todas e todos vos, verdade? Galera, hai unha palabra máxica para o final deste espectáculo que realmente neste último mes, nos doeu a moitos e moitas, porque pasa moito en Galicia, non debería de pasar, pero pasa. E pasar uno moi mal xente, e xente tamén achegada a mí. Pero eu uso esta palabra como símbolo de luz, símbolo de esperanza e símbolo de que os espectáculos de magia os fai a xente e non os magos. Porque se vos estades aquí é para ver un espectáculo que ilumine as vosas vidas. Así que esa palabra é lume. Non sei, agora quero que empezades a decir lume, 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 lume. Vale? Entón empezades comigo. Lume, lume, lume.
sabedela. Entón, eu aquí hoxe trouxe o meu libro de conxuros, que é o que uso para as queimadas e tal, non? Entón, vamos a empezar, pero cada vez máis forte. Lume, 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 lume. E agora quero moito máis lume. Así que a de 3. 1, 2, 3. Lume, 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 lume. O Bruxo Tabacín está hoxe moi contento de estar en Deixebre con toda esta xente bonita, así que un aplauso grande para vos. Pero quédanos algo, un último conxuro. E agora vades a saber por que este home, encarnado na figura de Christian Jackson, era o rei do pop. Gracias a cancións como a que vades escoitar agora, moitos, cando éramos como a vos, nos encantaba a música, a bailar, a maxia que transmite o baile de Michael Jackson. Entonces, eu agora vou-vos a pedir outra vez que pidades a Michael. Eu vou me retirar por aí atrás e vos, eu tamén saldrei despois, chegando ao final, e acabará o espectáculo. Así que, Michael, Michael. Michael, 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 Michael. Michael.